As cifras falan por si soas. O pasado ano as capturas de polvo non chegaban ao 1.000.000 de kilos, mentres que na actual campaña que ven de pechar superaron os 2 millóns. Os prezos tamén cotizaron a alza cunha media de 9,5 €. O ano pasado tiñamos, en todo Galicia, pois tiñamos 909.000 kilos extraídos dentro da campaña e este ano vamos nos 2.050.000 kilos no que vai de campaña, non? Que foi desde que abreu hasta que cerramos. Entón é un pouco máis do doble aínda do que había e podemos considerar como a boa, logo, non? Unha campaña boa. Non solamente polas capturas, sino tamén polos precios que tuvemos, non? Sacamos unha media de 9,40 €, 9,45 €, e xa te digo, vamos a ter o pulpo máis caro a 6 €. A lonxa de Ribeira liderou un ano máis o índice de descargas con aproximadamente 400.000 kilos de cefalópodo. Sí, nós estamos casi nos 400.000 kilos, non? Nos 400.000 kilos, 400, algo de 1.000 kilos, máis ou menos. E, bueno, aquí a lonja de Ribeira pois, é un sitio máis grande, onde tamén collen ben algunha embarcación de outros lados, como a do Son ou de Pueblo ou así, entonces sempre acaparamos un pouco máis, non? A veda prolongarase agora ata o 4 de xullo. Finalmente acordouse un paro de mes e medio, tal e como pedían as federacións de Lugo e Pontevedra, fronte aos 2 meses que demandaba a Coruña. Antes de tomar unha decisión, pois, bueno, tanto Lugo como a Pontevedra como a Coruña, pois cada un ten as súas posturas máis ou menos, non? Este ano decidiuse por un mes e medio, pois houve Lugo que tamén pideu un mes e medio e a Pontevedra un mes e medio, a Coruña pideuse dous meses, que foron 2 meses, pero bueno, pois a Consellería tuvo que tomar unha decisión, pois había esa pequena diferencia, non? E vamos a probar, a ver, as perspectivas polo que nos din a xente no mar, pois que algunha cría que se ve, que xa se vai vendo cría, esperemos que cando abra a campaña, pois que tiñamos a suerte de que haga un pouco máis de pulpo, non?